Neste exato momento, enquanto você lê estas palavras, existe um objeto do tamanho da Austrália, flutuando a 384 mil quilômetros acima de sua cabeça, que nunca mostrou sua face completa para nenhum ser humano que já viveu. A Lua, nossa companheira cósmica há 4 bilhões e meio de anos, guarda um segredo geométrico tão perfeito que desafia as probabilidades. Ela gira em torno de seu próprio eixo, exatamente no mesmo tempo que leva para orbitar a Terra. Esta sincronia impossível significa que 59% de sua superfície permaneceu oculta da humanidade até 1959, quando uma sonda soviética finalmente fotografou o que nenhum olho humano jamais vira. Mas o que aquelas primeiras imagens revelaram não foi apenas geografia desconhecida. Foi o início de um dos maiores enigmas científicos do século XX, um mistério que a NASA ainda investiga em silêncio, 65 anos depois. O lado oculto da Lua não é escuro, como muitos imaginam. Ele recebe exatamente a mesma quantidade de luz solar que o lado visível. A diferença está em algo muito mais perturbador, sua aparência. Enquanto o lado que vemos da Terra é marcado por vastas planícies escuras chamadas mares lunares, formadas por antigas erupções de lava basáltica, o lado oculto é uma paisagem brutalmente diferente. É um inferno de crateras sobrepostas, montañas que se erguen a alturas superiores ao Everest, e uma ausência quase total daquelas planícies suaves. Cuando os cientistas da Academia Soviética de Ciencias examinaron as primeiras fotografías da Luna 3 en outubro de 1959, o silencio na sala durou varios minutos. Non era posível. Dois lados do mesmo corpo celeste non deberían ser tan radicalmente diferentes. A asimetría era tan extrema que violaba todas as expectativas sobre formación planetaria. Se a Lúa se formou a partir de detritos de un impacto gigantesco entre a Terra primitiva e un planeta do tamaño de Marte, como a teoría máis aceita suxere, súa composición debería ser relativamente uniforme. A gravidade e os procesos geolóxicos deberían ter distribuído os materiais de forma equilibrada. Mas non foi iso que aconteceu. O lado visível posúe 17 grandes mares lunares, en cuanto o lado oculto ten apenas 2 pequenos. A crosta no lado oculto é en media 50 km máis espesa que no lado visível. É como se alguén tivese deliberadamente construído a Lúa con 2 hemisferios completamente distintos. En 1968, cuando a Apolo 8 se tornou a primeira misión tripulada a orbitar a Lúa, os astronautas Frank Borman, James Lovell e William Anders experimentaron algo que nenhum protocolo de treinamento podería ter preparado. Ao contornaren o lado oculto, perderon todo contacto con a Terra por 48 minutos. Estavam completamente sozinhos, mais isolados do que qualquer ser humano na história, olhando para uma paisagem alienígena que parecia pertencer a outro sistema solar. Lovell descreveu mais tarde a sensação como estar suspenso sobre um vasto cemitério cósmico, onde cada cratera era uma lápide marcando bilhões de anos de bombardeio implacável. Mas havia algo mais nas transmissões daquela missão, algo que a NASA classificou por décadas. As gravações completas das comunicações da Apollo 8 só foram desclassificadas em 2008, 40 anos após a missão. Nelas, os astronautas descrevem anomalias magnéticas, leituras de instrumentos que não faziam sentido, e uma sensação persistente de desorientação ao sobrevoar certas regiões do lado oculto. Não eram alucinações. Eram os primeiros encontros humanos diretos com as MASCONs, abreviação de Mass Concentrations, concentrações massivas de material denso enterradas sob a superfície lunar. Estas anomalias gravitacionais são tão intensas que afetam as órbitas de satélites, puxando-os para trajetórias imprevisíveis. E estão concentradas quase exclusivamente no lado oculto. A descoberta das MASCONs abriu uma caixa de Pandora científica. Se existen concentrações masivas de material denso sob o lado oculto, de onde vieron? A explicación máis aceita envolve impactos de asteroides gigantescos que penetraron profundamente na crosta lunar, depositando núcleos metálicos densos que nunca se dispersaron. Mas esta teoría enfrenta un problema matemático brutal. Para criar as MASCONs observadas, os impactos terían que ter sido tan violentos que deberían ter despedazado a Lúa inteira. O corpo celeste non debería ter sobrevivido intacto. E, no entanto, aquí está ela, con súas anomalías gravitacionais imposíveis, desafiándonos as ecuações. En janeiro de 1994, a misión Clementine da NASA
mapeou a Lúa con radar de penetración profunda, unha tecnoloxía desenvolvida originalmente para detectar instalacións militares subterráneas durante a Guerra Fría. Os dados revelaron algo que permaneceu clasificado por 3 anos. Existen estruturas geométricas regulares sob a superficie do lado oculto, formacións que refleten ondas de radar de maneira consistente, con cavidades vacías. Non túneis de lava naturais, que serían irregulares, mas espazos con paredes aparentemente lisas, algúns con kilómetros de extensión. Cuando os resultados finalmente foron publicados en 1997 na revista Science, a linguaxe era cuidadosamente neutra. Posíbeis tubos de lava colapsados con xeometría incomún, mas os cientistas que traballaron na misión contan unha historia diferente en conversas privadas. O doutor Eugene Shoemaker, xeólogo planetario que treinou os astronautas da Apollo e morreu tráxicamente en 1997, deixou notas non publicadas, suxerindo que algunhas das formacións detectadas pela Clementine non se encaixaban en ningún modelo xeolóxico coñecido. Ele propós que o lado oculto da Lúa podería ter experimentado un tipo de actividade volcánica radicalmente diferente do lado visível, tal vez impulsionada por aquecimento de maré da Terra primitiva, cando a Lúa estaba moito máis próxima. Mas seus cálculos mostraban que mesmo este escenario exótico non explicaba completamente as anomalías. A verdadeira revolución na comprehensión do lado oculto comezou en 2009, cando a sonda Lunar Reconnaissance Orbiter comezou a mapear a superficie lunar con resolución sen precedentes. Cada píxel das imaxens representaba menos de medio metro de superficie real, e o que esas imaxens revelaron transformou o lado oculto de un misterio geolóxico en un enigma que toca as fronteiras da física fundamental. Existen rexións próximas ao polo sul lunar, dentro de crateras permanentemente sombreadas, onde a temperatura nunca sobe acima de menos 230 graus Celsius. Son os lugares máis fríos coñecidos no sistema solar, máis fríos que a superficie de Plutón. Nestas crateras congeladas, protegidas da luz solar por billóns de anos, a NASA descubriu algo extraordinario. Gelo de agua en cuantidades industriais. Non trazos microscópicos, mas depósitos masivos que poderían abastecer unha colonia lunar por séculos. Mas a distribuición deste gelo desafía explicacións simples. Ele está concentrado en padróns que non corresponden ao que esperaríamos de cometas impactando aleatoriamente a superficie. Algúns cientistas da misión suxeriran en relatorios internos que a distribuición parece quase intencional, como se algo tivese concentrado o xelo en locais específicos. Esta linguaxe foi removida das publicacións oficiais. En 2012, a misión Grail, composta por 2 sondas xemias orbitando a Lúa en formación precisa, mediu o campo gravitacional lunar con unha precisión 1000 veces superior a cualquier misión anterior. Os dados revelaron que a crosta do lado oculto non é apenas máis espesa, ela teñe unha composición química fundamentalmente diferente. É enriquecida en elementos que deberían ter afundado para o núcleo lunar durante a formación, elementos como torio e uranio radioactivos. A concentración é tan alta que o lado oculto xera máis calor interno por decaimento radioactivo do que o lado visível. Isto significa que, xeolóxicamente, os dois hemisferios da Lúa están en estados evolutivos diferentes, como se fosen 2 mundos separados fundidos en un único corpo. A teoría máis radical para explicar esta asimetría foi proposta en 2014 por unha equipe do Instituto de Tecnoloxía da California, liderada pela doutora Arpita Roy. Eles suxeriron que a Lúa primitiva teve non unha, mas 2 fases voltadas para a Terra en diferentes épocas. A 4 bilhões de anos, cando a Lúa estaba moito máis próxima, xirando máis rápido, a forza de maré da Terra tería sido tan intensa que podería ter literalmente virado a Lúa de cabeza para baixo ao longo de millóns de anos. O que hoxe é o lado oculto tería sido o lado visível e viceversa. Esta inversión explicaría por que o lado oculto parece ter sofrido un bombardeamento máis intenso. Ele estaba exposto á Terra cando noso planeta aínda estaba sendo formado, atraindo máis impactos. Mas esta teoría cría un novo problema. Se a Lúa virou, o que a fez parar exactamente na configuración actual, con un lado máis denso voltado para lonxe da Terra? As leis da física suxeren que o lado máis pesado debería estar voltado para a Terra, puxado pela gravidade. É como se alguén tivese equilibrado unha bola de boliche encima de unha colina. Técnicamente posível, mas extremamente improbável de acontecer naturalmente. E, no entanto, é exactamente a configuración que observamos. En 2019,
A China fez historia ao pousar a sonda Chang'e 4 no lado oculto da Lúa. A primeira vez que cualquier obxeto humano tocou aquela superficie misteriosa. A misión escolleu un local dentro da basía do Polo Sul Aitken, a maior e máis antiga cratera de impacto coñecida no Sistema Solar. Con 2.500 kilómetros de diámetro e 13 kilómetros de profundidade, esta cicatriz cósmica expón camadas da Lúa que normalmente estarían enterradas sob kilómetros de roxa. É como unha xanela para o interior lunar, e o que a Chang'e 4 encontrou lá desafiou décadas de teoría xeolóxica. O rover Yutu-2 que desceu da Chang'e 4 detectou material no solo lunar que non debería existir na superficie. Minerais de olivina e piroxenio de baixo calcio, típicos do manto lunar profundo, estaban espallados pelo xaón da cratera. A única explicación é que o impacto que criou a basía do Polo Sul Aitken foi tan violento que perfurou completamente a crosta lunar, arrancando pedazos do manto e espallándoos pela superficie. Mas análisis químicas detalladas revelaron algo aínda máis extraño. A composición destes minerais non corresponde exactamente ao que os modelos prevén para o manto lunar. Há elementos en proporcións erradas, como se o interior da Lúa fose químicamente diferente do que sempre asumimos. A misión xinesa tamén carregaba un experimento biolóxico, sementes de algodón, batata, arabidopsis e levedura, xunto con ovos de mosca da fruta, todo selado en un container proxetado para criar unha mini biosfera. En xaneiro de 2019, pela primeira vez na historia, unha semente germinou en outro mundo. Unha semente de algodón brotou no lado oculto da Lúa, vivendo por 9 días, antes de morrer, cuando a noite lunar de 2 semanas congelou o experimento. Aquele broto frágil, crecendo en solo alienígena sob luz artificial, representou algo profundo, a vida da Terra tocando pela primeira vez a fase oculta de nosa Lúa. Mas en cuanto o mundo celebraba este marco simbólico, os dados científicos da Chang'e 4 estaban revelando algo moito máis perturbador. O espectrómetro de radar de penetración do solo, capaz de ver até 40 metros abaixo da superficie, detectou camadas de material con propiedades eléctricas anómalas. Non era roxa sólida nen regolito solto, mas algo intermediario, con unha estrutura que os geofísicos descreveron como estratificada de maneira non natural. Os dados brutos foron compartillados con a comunidade científica internacional, mas as interpretacións permaneceron cautelosas. Ninguén quería ser o primeiro a suxerir públicamente que podería haber algo artificial sobre a superficie lunar. A historia do lado oculto da Lúa é tamén a historia de como a humanidade aprendeu a ver o invisíbel. Durante toda a existencia de nosa especie, até 1959, aquela face da Lúa permaneceu tan inaccesível cuanto outra galaxia. Poetas escreveron sobre a face da Lúa, artistas a pintaron, astrónomos a estudaron, mas todos vían apenas metade da historia. A outra metade esperaba en silencio, guardando segredos que desafiarían nosa comprehensión de como mundos se forman e evolúen. E aquí está o paradoxo que mantén os cientistas planetarios acordados á noite. Cuanto máis estudamos o lado oculto, menos ele faz sentido dentro de nosas teorías establecidas. Cada nova misión, cada novo instrumento, cada nova análise adiciona máis anomalías á lista en vez de resolvelas. A crosta máis espesa, as mascóns imposíveis, a composición química errada, as estruturas geométricas subterráneas, a distribuición peculiar do xelo. Tudo aponta para unha historia de formación moito máis complexa e extraña do que cualquier modelo actual pode explicar. En 2021, unha equipe internacional liderada pelo Dr. James Head da Universidade Brown publicou un estudo na revista Nature Geoscience, propondo que o lado oculto da Lúa preserva evidencias de un evento catastrófico que cuase destruíu noso satélite natural a 4 billións de anos. Eles suxeren que un segundo impacto xigantesco, quase tan grande cuanto o que criou a Lúa originalmente, atinxiu o lado oculto, criando a asimetría que observamos hoxe. Este impacto tería sido tan enerxético que derreteu unha porción significativa do manto lunar, criando un océano de magma que levou millóns de anos para solidificar. Durante este proceso, elementos densos afundaron de maneira desigual, criando as mascóns e a crosta espesa. Mas esta teoría do segundo impacto enfrenta un problema de timing. Se aconteceu a 4 billións de anos, debería haber evidencias claras nas rochas lunares tracidas pelas misións Apolo. E embora existan algunhas amostras con idades compatíveis,
A maioría das rochas conta unha historia diferente, de bombardeamento gradual ao longo de billións de anos, non de un único evento catastrófico. É como se a Lúa guardase memorias contraditorias de seu propio pasado e nós estivésemos tentando reconstruir unha biografía a partir de páginas arrancadas de diferentes libros. A NASA planeja retornar humanos á Lúa até 2025 a través do programa Artemis e pela primeira vez, astronautas explorarán un lado oculto. A misión Artemis 3 pretende pousar perto do polo sul lunar, en unha rexión que fica na fronteira entre luz e sombra perpetua. Dalí. Os astronautas terán acceso tanto ás crateras conseladas quanto ás áreas iluminadas, e poderán coletar amostras que finalmente responderán a algunhas das questões máis urxentes sobre a asimetría lunar. Mas há tamén un obxectivo non declarado públicamente: investigar algunhas das anomalías detectadas por misións robóticas, anomalías que son difíceis de explicar en comunicados de imprensa sen soar como ficción científica. Entre os instrumentos que a Artemis 3 levará está un sismómetro de nova xeración, capaz de detectar vibrações internas da Lúa con sensibilidade 1000 veces superior aos deixados pelas misións Apolo. Estes sismómetros antigos, que funcionaron até 1977, detectaron algo peculiar. A Lúa toca como un sino cando atinxida por meteoritos. As vibrações duran moito máis tempo do que deberían, suxerindo que o interior lunar é moito máis ríxido e homoxéneo do que o interior da Terra. Algúns cientistas interpretaron isto como evidencia de que a Lúa ten un núcleo moito pequeno ou inexistente. Outros suxeriran algo máis radical, que o interior da Lúa contén estruturas que non entendemos. O doutor Sean Solomon, que dirixiu a misión Messenger a Mercurio e agora lidera estudos sobre a estrutura interna da Lúa, descreveu en unha palestra en 2018 que a Lúa é o corpo planetario máis extraño que coñecemos en termos de estrutura interna. Mercurio, Venus, Terra, Marte, todos seguen padróns previsíveis: núcleo metálico denso, manto rochoso, crosta fina. A Lúa parece violar estas regras. Seu núcleo é desproporcionalmente pequeno, seu manto ten composición irregular, súa crosta varía de espesura de maneira que non debería ser posível. É como se alguén tivese montado a Lúa a partir de pesas que non pertencen ao mesmo quebracabeza. E entón ao misterio do campo magnético perdido. Brochas lunares tracidas pelas misións Apolo mostran que a 3 billións e medio de anos a Lúa tiña un campo magnético tan forte quanto o da Terra moderna. Isto é imposible segundo a teoría padrón. Un corpo tan pequeno quanto a Lúa non debería xerar un campo magnético significativo, pois seu núcleo sería pequeno demais para sustentar as correntes de convección necesarias. E, no entanto, as rochas non menten. Elas foron magnetizadas por un campo intenso que existiu por centenas de millóns de anos antes de desaparecer misteriosamente a 3 billións de anos. Algunhas das rochas máis fortemente magnetizadas ven de rexións que hoxe corresponden ao lado oculto da Lúa. Isto suxere que o campo magnético antigo era máis forte lá, talvez herado por procesos únicos aquele hemisferio. Unha teoría propón que o lado oculto tiña seu propio sistema de convección no manto, impulsionado pelo calor extra dos elementos radioactivos concentrados, criando un dínamo magnético localizado. Mas isto implicaría que a Lúa tiña dois sistemas magnéticos separados, un para cada hemisferio, algo nunca observado en ningún outro corpo planetario. A descoberta de que a Lúa posuía un campo magnético imposível a billóns de anos abriu unha das investigacións máis silenciosas e controversas da historia da NASA. Entre 1971 e 1972, as misións Apolo 15 e BC6 trouxeron a Terra amostras de rocha coletadas especificamente de rexións que os dados orbitais indicaban como magnéticamente anómalas. Estas rochas, catalogadas con códigos alfanuméricos que poucos cientistas fora do círculo interno coñecían, foron armacenadas en instalacións separadas do resto das amostras lunares, non en Houston, onde o groso do material lunar repousa en cámaras de nitroxenio, mas en un laboratorio subterráneo en White Sands, Novo México, construído originalmente para estudar materiais radioactivos. O doutor Paul Spudis, xeólogo planetario que dedicou 40 anos ao estudo da Lúa antes de súa morte en 2018, deixou en seus arquivos persoais un memorando non publicado datado de marzo de 1983. Nele, describía análises de magnetización remanescente en amostras do lado oculto que mostraban padróns de reversión magnética,
como se o campo lunar tivese invertido súa polaridade múltiplas veces ao longo de millóns de anos. Na Terra, sabemos que o campo magnético inverte periódicamente, como o polo norte magnético tornándose sul e viceversa. Mas estas reversões terrestres son impulsionadas por procesos dinámicos complexos no núcleo externo líquido de ferro e níquel. A Lúa non posúe un núcleo líquido grande o suficiente para xerar tais dinámicas. E, no entanto, as rochas contaban unha historia de pelo menos 7 reversões magnéticas completas, entre 3 billións e 800 millóns e 3 billións e 200 millóns de anos atrás. Spudis propós unha hipótese que nunca conseguiu publicar en periódicos revisados por pares, porque ningún editor aceitaría algo tan radical sen evidencias adicionais que a NASA se recusaba a liberar. Ele suxeriu que o lado oculto da Lúa había experimentado un tipo de actividade tectónica localizada, impulsionada non por placas continentais como na Terra, mas por células de convección no manto enriquecido en elementos radioactivos. Estas células terían criado zonas de fusão parcial, xerando correntes eléctricas capaces de producir campos magnéticos localizados. Mas para que isto funcionase, o manto do lado oculto tería que estar en un estado termodinámico fundamentalmente diferente do lado visível, como se fosen dois planetas distintos, compartillando unha superficie común. Os cálculos de Spudis mostraban que para manter este estado asimétrico por centenas de millóns de anos, algo tería que estar continuamente fornecendo enerxía ao lado oculto. Decaimento radioactivo sociño non sería suficiente. Ele especulou sobre aquecimento de maré da Terra primitiva, mas os números non fexaban. A Lúa tería que estar en unha órbita moito específica, moito máis elíptica do que cualquier modelo de formación lunar prevía para xerar o aquecimento necesario. E entón, misteriosamente, esta órbita tería que circularizar exactamente cando o campo magnético desapareceu a 3 billións de anos. A coincidencia era estatísticamente improbável, ao ponto de ser suspeita. En 2003, a misión europea SMART-1 detectou anomalías magnéticas na superficie lunar usando un magnetómetro de alta sensibilidade. Estas anomalías, chamadas de enxames magnéticos, son rexións onde rochas na superficie aínda retén magnetización forte o suficiente para ser medida do espazo. A maioría está concentrada en áreas diametralmente opostas ás grandes vacías de impacto no lado visível. É como se os impactos que criaran os mares lunares tivesen de alguma forma magnetizado fortemente o lado oposto da Lúa. A teoría máis aceita envolve plasmas de impacto, nubens de material ionizado exetado pelos impactos que terían criado campos magnéticos transitorios intensos ao se expandiren ao redor da Lúa. Mas esta teoría enfrenta un problema temporal. Os impactos que criaran os mares aconteceron a cerca de 3 billións e 800 millóns de anos, exactamente cando o campo magnético global da Lúa aínda estaba activo. Como separar a magnetización causada pelo campo global daquela causada pelos plasmas de impacto? A resposta veio de unha fonte inesperada. En 2011, unha equipe da Universidade da California en Berkeley, liderada pelo doutor Ian Garrick Bethel, publicou un estudo mostrando que algúns enxames magnéticos no lado oculto ten orientazóns que non corresponden ao campo magnético global que a Lúa debería ter tido na época. É como se tivesen sido magnetizados por unha fonte diferente, tal vez local. Máis perturbador aínda, a intensidade da magnetización en algúns destes enxames é moito maior do que cualquier plasma de impacto podería producir. Estamos falando de campos magnéticos de decenas de microteslas, comparáveis ao campo magnético da Terra moderna, concentrados en áreas de apenas algúns kilómetros de diámetro. Neñún proceso natural coñecido pode criar tais concentracións. Garrick Bethel propós cautelosamente que tal vez houbese depósitos de materiais altamente magnéticos, como magnetita pura, concentrados nestas rexións. Mas análises espectrais da superficie non mostran evidencias de tais depósitos. O que quer que estella causando as anomalías magnéticas está enterrado, invisível aos instrumentos orbitais. E aquí chegamos a un dos segredos máis ben guardados do programa lunar da NASA. Existe un mapa clasificado, compilado a partir de dados de múltiplas misións entre 1994 e 2012, mostrando a localización exacta de todas as anomalías magnéticas significativas no lado oculto. Este mapa nunca foi publicado integralmente. Apenas versións parciais, con resolución reducida, aparecen en artigos científicos. Cientistas que traballaron nas misións e tiveron acceso ao mapa completo
descreven en conversas privadas un padrón que é difícil de explicar como natural. As anomalías máis fortes forman agrupamentos geométricos, quase como se estivesen dispostas en unha grade irregular. En 2009, cando a Lunar Reconnaissance Orbiter comezou súas operações, un de seus obxectivos secundarios era mapear o campo magnético lunar con resolución sen precedentes. O instrumento responsável, chamado de Miniature Radio Frequency, non era técnicamente un magnetómetro, mas podía inferir propiedades magnéticas da superficie a través de como ondas de radio eran refletidas. Os dados coletados durante os primeiros 6 meses de operación foron tan anómalos que a equipe científica solicitou unha revisión completa da calibración dos instrumentos. Tudo estaba funcionando perfeitamente. As anomalías eran reais. Había rexións no lado oculto onde o campo magnético local variaba en intensidade por factores de 10 ou máis ao longo de distancias de apenas centenas de metros. Isto é geolóxicamente imposível, a menos que haxa estruturas subsuperficiais con propiedades magnéticas radicalmente diferentes do material circundante. A doutora Carle Peters, especialista en mineraloxía lunar da Universidade Brown, foi convidada a analizar os dados en 2010. Ela pasou 3 meses tentando criar modelos geolóxicos que pudesen explicar as variações observadas. Todos falharam. En un seminario interno na NASA, ela apresentou suas conclusões. Ou nossos modelos de formação e evolução lunar estão fundamentalmente errados, ou há processos operando no lado oculto que não entendemos. Quando questionada sobre a possibilidade de causas não naturais, ela respondeu com uma frase que foi imediatamente removida da transcrição oficial. Não posso descartar nada neste ponto. Estamos lidando com dados que desafiam um século de geologia planetária. Mas o campo magnético perdido é apenas uma camada do mistério. Em 2012, a missão Grail não apenas mapeou a gravidade lunar, mas também mediu como a Lua responde às forças de maré da Terra. Quando a Terra puxa gravitacionalmente a Lua, ela se deforma ligeiramente como uma bola de borracha sendo espremida. A quantidade de deformação depende da rigidez interna da Lua. Os dados da Grail mostraram que o lado oculto é significativamente mais rígido que o lado visível, como se fosse feito de material diferente ou estivesse em um estado termodinámico diferente. Mais especificamente, a rexión da bacia do Polo Sul Aitken, aquela cicatriz gigantesca de 2.500 km, responde ás forzas de maré de maneira que suxere a presenza de material moito denso, a profundidades de 50 a 100 km abaixo da superficie. O Dr. Mark Wieczorek, geofísico do Instituto de Física do Globo de París e principal investigador da misión Grail, descreveu en unha entrevista para a revista Nature en 2013 que os dados suxeren a presenza de unha masa anómala do tamaño de un pequeno país enterrada sob a bacia do Polo Sul Aitken. Esta masa é tan densa que afeta a órbita de satélites que pasan sobre ela. Wieczorek calculou que para criar a anomalía gravitacional observada sería necesario un depósito de material con densidade próxima á do ferro puro, algo como un asteroide metálico gigante que penetrou a crosta lunar e ficou preso no manto. Mas há un problema. Se un obxeto tan grande e denso atinxiu a Lúa con forza suficiente para penetrar tan profundamente, o impacto tería sido catastrófico o suficiente para derreter unha porción significativa do hemisferio. Deberíamos ver evidencias de fusión en masa, océanos de magma que levaron millóns de anos para solidificar. E embora existan algunhas evidencias de fusión, elas non son consistentes con un evento tan violento. Unha teoría alternativa, proposta por unha equipe da Universidade do Arizona en 2015, suxere que a masa anómala non veio de fora, mas de dentro. Durante a formación da Lúa, cando ela era un océano de magma global, materiais densos como ferro e níquel deberían ter afundado para formar o núcleo. Mas se o lado oculto estaba xirando máis rapidamente ou experimentando forzas de maré diferentes, parte deste material denso podería ter ficado preso no manto en vez de fundar completamente. Ao longo de billións de anos, este material tería migrado lentamente, concentrándose en certas rexións. Mas os cálculos mostran que este proceso levaría moito máis tempo do que a idade da Lúa. O material denso aínda debería estar disperso, non concentrado en unha única masa xigantesca. E entón, en 2019, a misión xinesa Chang'e 4 pousou exactamente no centro desta anomalía gravitacional. A escolla do local de pouso non foi accidental. A Administración Espacial Nacional da Xina había estudado os dados da Grail e decidido que a única maneira de resolver o misterio era ir até lá e coletar amostras directas.
O rover Yutu-2, equipado con un espectrómetro de rayos X e un radar de penetración do solo, comezou a analizar a composición química e a estrutura subsuperficial da rexión. Os primeiros resultados, publicados en maio de 2019 na revista Science Advances, confirmaron a presenza de minerais do manto lunar na superficie, como esperado. Mas análisis máis detalladas revelaron algo inesperado. A proporción de ferro metálico no solo era moito maior do que en cualquier outra rexión lunar xa estudada. Ferro metálico puro é raro na superficie lunar, porque o ambiente é altamente oxidante. Cualquier ferro exposto rapidamente reage con oxígeno preso en minerais, formando óxidos. Mas as amostras analizadas pela Yutu-2 contiñan graus de ferro quase puro, como se tivesen sido protegidos de oxidación ou depositados recentemente. A equipe xinesa propós que o impacto que criou a vacía do polo sul Aitken había sido tan energético que vaporizou parte do impactador, criando unha xuva de gotículas de ferro fundido que solidificaron antes de poderen oxidar. Mas esta explicación enfrenta un problema químico. Ferro vaporizado en un impacto debería estar misturado con outros elementos do impactador e da Lúa, non aparecer como grauns quase puros. En outubro de 2019, a equipe da Chang'e 4 publicou un segundo artigo, este moito máis cauteloso en linguaxe, descrevendo estruturas subsuperficiais detectadas pelo radar de penetración. A 40 metros de profundidade, o radar encontrou unha camada con propiedades eléctricas consistentes con unha mistura de rocha e metal, algo nunca visto antes en dados lunares. A camada tiña aproximadamente 5 metros de espesura e se estendía horizontalmente por pelo menos 100 metros en todas as direccións que o rover explorou. Máis intrigante, a interfaz entre esta camada e o material acima dela era notablemente plana, con variacións de menos de medio metro ao longo de decenas de metros. Camadas geolóxicas naturais raramente son tan uniformes. Procesos como deposición de lava ou sedimentación de detritos de impacto crían interfaces irregulares con variacións de metros ou máis. A comunidade científica internacional reaxiu con ceticismo controlado. Algúns pesquisadores suxeriron que a camada podería ser un fluxo de lava rico en ferro, que habíase solidificado de maneira excepcionalmente uniforme. Outros propuseron que era uma lente de material exxetado do impacto que criou a vacía, compactado ao longo de billións de anos sob o peso do regolito acumulado acima. Mas nenhuma destas explicacións abordaba a questão central. Por que esta estrutura aparece apenas nesta región específica, exactamente onde a anomalía gravitacional é máis forte? Se fose un proceso geolóxico común, deberíamos ver estruturas similares en outras grandes vacías de impacto. E non vemos. En febreiro de 2020, poucos meses antes da pandemia global interromper moitas colaboracións científicas internacionais, a equipe da Chang'e 4 publicou dados brutos do radar de penetración en un repositorio aberto, permitindo que pesquisadores de todo o mundo analizasen independentemente. Unha equipe da Universidade de Tokio, liderada pelo doutor Kentaro Terada, aplicou algoritmos de procesamento de sinal desenvolvidos originalmente para detectar camadas de xelo en Marte. Os resultados, publicados en un servidor de preimpresión en xullo de 2020, mostraron que a camada metálica detectada pela Yutu-2 tiña unha estrutura interna complexa, con variacións periódicas en densidade a cada 2 a 3 metros. Era como se a camada fose composta de subcamadas alternadas de material máis e menos denso. Terada descreveu o padrón como reminiscente de estruturas sedimentares terrestres, onde camadas de diferentes composicións se depositan en secuencia ao longo do tempo. Mas na Lúa non há agua, vento ou outros axentes que críen sedimentación. A única maneira de criar camadas alternadas sería a través de múltiplos eventos de deposición separados no tempo, cada un depositando material lixeiramente diferente. Esta descoberta levou a unha das especulacións máis ousadas xa publicadas en un periódico científico respeitável. En setembro de 2020, a revista Icarus publicou un artigo teórico de unha equipe internacional propondo que a vacía do polo sul Aitken podería ter sido un local de actividade volcánica prolongada, con múltiplas erupcións ao longo de centenas de millóns de anos, cada unha depositando camadas de lava con composicións lixeiramente diferentes. Mas para que isto acontecese, o lado oculto tería que ter unha fonte de calor interno moito máis duradoura do que cualquier modelo actual prevé.
Os autores suxeriron cautelosamente que tal vez houbese unha concentración excepcionalmente alta de elementos radioactivos de longa duración, como torio e uranio, sob a basía, fornecendo calor por billións de anos. Mas medições orbitais de radiación gamma, que poden detectar estes elementos, non mostran concentracións tan altas cuanto sería necesario. E entón veio a descoberta que mudou tudo. En marzo de 2021, a equipe da Chang'e 4 anunciou que o rover Yutu-2 había encontrado un fragmento de vidro de cor incomún, verde escuro cuase negro, diferente de cualquera mostra lunar coñecida. Análises espectrais preliminares mostraron que o vidro contiña proporcións anómalas de elementos de terras raras, particularmente europio e terbio, en concentracións 10 veces maiores do que en cualquier roxa lunar trasida pelas misións Apolo. Vidros lunares son formados cuando impactos de meteoritos derreten instantáneamente a rocha, criando gotículas fundidas que solidifican rápidamente. A composición química do vidro reflete a composición da rocha que foi derretida. Mas nenhuma rocha lunar coñecida ten concentracións tan altas de terras raras. Isto significa que o fragmento veio de unha rexión da Lúa con composición química radicalmente diferente ou foi formado por un proceso que concentrou selectivamente estes elementos. O doutor Bradley Jolliffe, especialista en geoquímica lunar da Universidade de Washington en St. Louis, comentou en unha entrevista que a descoberta era tan anómala que inicialmente suspeitou de contaminación ou erro de medición. Mas análises subsecuentes confirmaran os resultados. O vidro era genuinamente lunar e genuinamente extraño. Jolliffe propós que podería ter vindo de unha camada profunda do manto lunar, arrancada e trasida á superficie pelo impacto gigantesco que criou a basía do Polo Sul Aitken. Mas isto implicaría que o manto lunar teña unha composición moito máis heteroxénea do que cualquier modelo de formación prevé. Sería como descobrir que o interior da Terra ten bolsóns de material completamente diferente escondidos a centenas de kilómetros de profundidade, algo que violaría tudo o que sabemos sobre diferenciación planetaria. Unha teoría máis radical, proposta informalmente mas nunca publicada, suxere que o vidro podería ser evidencia de un tipo de vulcanismo lunar que non coñecemos. Na Terra, certos tipos de erupcións vulcánicas poden concentrar elementos de terras raras en magmas a través de procesos de cristalización fraccionada. Se a Lúa teve actividade vulcánica prolongada no lado oculto, con magmas evoluindo químicamente ao longo de millóns de anos, podería ter producido roxas con composicións exóticas. Mas isto requer que o lado oculto teña permanecido xeolóxicamente activo por moito máis tempo do que o lado visíbel, algo que ningún modelo termodinámico actual pode explicar sen invocar fontes de calor descoñecidas. En xuño de 2021, a NASA anunciou que a misión Artemis 3, programada para 2025, incluiría entre seus obxectivos científicos a coleta de amostras de rexións magnéticamente anómalas no lado oculto. Especificamente, os astronautas explorarían áreas próximas ao polo sul lunar, onde dados orbitais indican a presenza simultánea de anomalías magnéticas, gravitacionais e composicionais. A misión levará instrumentos capaces de perfurar até 2 metros de profundidade, moito máis do que as misións Apolo conseguiron, permitindo acceso a camadas subsuperficiais que poden preservar evidencias de procesos antigos. Mas há tamén un obxectivo non declarado: investigar directamente algunhas das estruturas xeométricas detectadas por radar, estruturas que son difíceis de explicar públicamente sen gerar especulación excesiva. Entre os cientistas seleccionados para analizar as amostras que Artemis 3 trará está a doutora Jessica Barnes, cosmoquímica da Universidade do Arizona, especializada en voláteis lunares. En unha presentación en unha conferencia en 2022, ela descreveu como amostras do lado oculto poderían finalmente responder unha das questões máis fundamentais sobre a Lúa. De onde veio súa agua? Sabemos que há xelo nas crateras permanentemente sombreadas, mas non sabemos se este xelo veio de cometas, asteroides, vento solar ou se é agua primordial da formación lunar. A composición isotópica da agua, especificamente a proporción de deuterio para hidroxenio, pode distinguir entre estas fontes. Mas até agora, todas as amostras analizadas ven do lado visíbel. Se o lado oculto teñe unha historia xeolóxica diferente, súa agua pode ter unha asinatura isotópica diferente, revelando procesos que non entendemos. Barnes tamén mencionou algo intrigante. Dados espectrais de algunhas crateras no lado oculto mostran evidencias de non apenas agua conxelada, mas tamén de outros voláteis como amonia e metano, compostos que son extremamente raros na Lúa.
Na Terra, amonia e metano son frecuentemente asociados á actividade biolóxica, embora posan ser producidos por procesos xeolóxicos. Na Lúa, a presenza destes compostos suxere que cometas ricos en voláteis impactaron estas crateras e seus conteúdos ficaron preservados no frío eterno. Mas a distribuición destes voláteis é peculiar. Eles están concentrados en crateras específicas, non distribuídos aleatoriamente como esperaríamos de impactos cometarios aleatorios. É como se algo tivese seleccionado certas crateras para depositar estes materiais. En 2022, uma equipe da Universidade de Colorado, liderada pelo Dr. Paul Hain, publicou um estudo mostrando que algumas das crateras permanentemente sombreadas no lado oculto têm microclimas únicos. Devido à topografia complexa e à inclinação do eixo lunar, certas crateras recebem reflexos indiretos de luz solar de montanhas próximas durante breves períodos, criando ciclos de aquecimento e resfriamento que poderiam permitir processos químicos impossíveis em crateras completamente escuras. Hain propôs que estes ciclos térmicos poderiam ter concentrado voláteis através de sublimação e recondensação repetidas, criando os padrões de distribuição observados. Mas seus modelos mostravam que este processo levaria bilhões de anos e requereria que as crateras permanecessem na mesma configuração geométrica em relação ao Sol por todo este tempo. Isto é improvável, dado que a órbita e rotação da Lua mudaram significativamente ao longo de sua história. A questão da água lunar tornou-se ainda mais complexa em 2023, quando a missão indiana Chandrayaan-3 pousou perto do Polo Sul lunar e detectou variações na composição isotópica da água em amostras coletadas a apenas alguns metros de distância uma da outra. Algumas amostras tinham proporções de deutério consistentes com água de cometas, outras com água de asteroides, e algumas com proporções que não correspondiam a nenhuma fonte conhecida. Era como se múltiplas fontes de água tivessem sido depositadas na mesma região em momentos diferentes, cada uma preservando sua assinatura isotópica única. Mas isto levanta uma questão perturbadora. Se a água lunar vem de múltiplas fontes depositadas ao longo de bilhões de anos, por que ela não se misturou? Na Terra, a água circula através do ciclo hidrológico, misturando-se completamente ao longo de milhões de anos. Na Lua, sem atmosfera ou água líquida, não há mecanismo de mistura. Cada depósito de gelo debería permanecer isolado onde foi depositado. Mas então, como explicar que amostras de diferentes composições isotópicas estão tão próximas? Algo debe ter movido a água depois que foi depositada. Uma posibilidade, proposta por uma equipe da Universidade de Berna en 2023, é que impactos de meteoritos pequenos crían jatos de vapor de agua que redistribúen gelo de uma cratera para outra. Cada impacto vaporizaría uma pequena quantidade de xelo, que entón viaxaría balísticamente até recondensaren en unha cratera fría próxima. Ao longo de billóns de anos, este proceso podería misturar xelo de diferentes fontes. Mas cálculos mostran que a maioría do vapor escaparía para o espazo antes de recondensaren, tornando o proceso moito ineficiente. Para criar as distribuições observadas, sería necesario un número irrealisticamente alto de impactos precisamente direccionados. E entón há o misterio das crateras hexagonais. En 2024, unha análise detallada de imaxes de alta resolución da Lunar Reconnaissance Orbiter revelou que algunhas crateras pequenas no lado oculto, con diámetros entre 100 e 500 metros, teñen formas sorprendentemente regulares, cuase hexagonais. Crateras de impacto normalmente son circulares, a menos que o impacto ocorra en un ángulo moito rasante. Mas estas crateras hexagonais están en terreno plano, onde impactos rasantes ao improbáveis. A equipe que fez a descoberta, liderada pelo Dr. Thomas Kenkman da Universidade de Freiburg, propós que as formas hexagonais poderían resultar de fraturas preexistentes na roxa lunar. Cuando un meteorito impacta roxa fraturada en un padrón hexagonal, a cratera resultante pode herdar esta geometría. Mas isto requer que grandes áreas do lado oculto teñan sistemas de fraturas hexagonais, algo nunca observado en ningún outro corpo planetario. Kenkman especulou que tal vez o resfriamento rápido de océanos de magma antigos tivese criado padróns de contracción hexagonais, similares ás colunas de basalto hexagonais que vemos na Terra en locais como a Calzada dos Gigantes na Irlanda. Mas océanos de magma lunares terían resfriado ao longo de millóns de anos, non rapidamente o suficiente para criar fraturas de contrazón tan regulares. E mesmo que tivesen,
Estas fraturas deberían estar enterradas sob quilómetros de regolito acumulado ao longo de billóns de anos, non afetando crateras de impacto recentes na superficie. A descoberta das crateras hexagonais xerou especulación intensa en fóruns científicos online, con algúns pesquisadores suxerindo medio en brincadeira que tal vez a Lúa tivese unha estrutura cristalina interna que influenciaba a formación de crateras. Outros propuseron que as formas hexagonais eran ilusóns de paraidolía, o fenómeno psicolóxico onde vemos padróns onde non existen. Mas análises estatísticas mostraron que a probabilidade de crateras naturais formaren hexágonos tan regulares por acaso é menor que 1 en 10.000. Algo estaba criando estas geometrías e non sabemos o que. En abril de 2024, a NASA divulgou un relatorio técnico descrevendo os obxectivos científicos detallados da misión Artemis 3. Entre as prioridades estaba a investigación de unha cratera específica no lado oculto, catalogada como cratera Shackleton B, que combina múltiplas anomalías: forma hexagonal, anomalía magnética forte, evidencias espectrais de voláteis incomúns e unha anomalía gravitacional localizada. A cratera ten 300 metros de diámetro e está permanentemente sombreada, con temperaturas estimadas en menos de 240 graus Celsius. Instrumentos orbitais detectaron sinais consistentes con hielo de agua, mas tamén con algo máis denso, tal vez depósitos de metal ou rocha incomúmente compacta. A misión planexa enviar un rover autónomo para dentro da cratera, equipado con iluminación artificial e instrumentos capaces de operar en frío extremo. O doutor Jacob Bleacher, cientista xefe de exploración da NASA, descreveu en unha colectiva de imprensa que a cratera Shackleton B representa unha oportunidade única de estudar múltiplos procesos lunares en un único local. Mas ele evitou mencionar o aspecto máis intrigante. Dados de radar de penetración suxeren que sobe o piso da cratera, a aproximadamente 15 metros de profundidade, há unha cavidade vacía con dimensóns estimadas en 10 metros de largura por 30 metros de comprimento. Cavidades naturais como tubos de lava existen na Lúa, mas xeralmente ten formas irregulares. Esta cavidade ten proporcións xeométricas notablemente regulares, como un corredor rectangular. Pode ser unha coincidencia xeolóxica, un tubo de lava que colapsou de maneira incomún. Ou pode ser algo que requere investigación directa. A preparación para a misión Artemis 3 incluiu simulacións en ambientes análogos na Terra, particularmente en crateras volcánicas no Havaí e en minas abandonadas no Ártico. Astronautas treinaron para coletar amostras en condicións de frío extremo e escuridão total, usando traxes espaciais equipados con sistemas de aquecimento avanzados e iluminación de alta intensidade. Mas nenhuma simulación terrestre pode replicar completamente as condicións lunares: gravidade 1/6 da terrestre, vacúo perfeito, radiación cósmica intensa e o silencio absoluto de un mundo sen atmosfera. Os astronautas que entraren na cratera Shackleton B serán os primeiros humanos a explorar un ambiente tan alienígena cuanto cualquier outro no sistema solar accesível actualmente. E en cuanto a NASA se prepara públicamente para esta misión histórica, existe un protocolo clasificado, coñecido apenas por un círculo restrito de administradores e cientistas, descrevendo procedimentos a seren seguidos se a exploración da cratera revelara algo inesperado. O protocolo, cuxo nome código nunca foi divulgado, establece criterios para determinar se unha descoberta debe ser anunciada inmediatamente ou retida para análise adicional. Entre os criterios están evidencias de procesos geolóxicos descoñecidos, materiais con composicións que non se encaixan en modelos de formación lunar e estruturas con xeometrías que suxeren orixen non natural. Se cualquier destes criterios fora atendido, a decisión de divulgación sobe para o nivel de director da NASA, e en casos extremos, para o Consello de Seguranza Nacional. A existencia deste protocolo non é conspiración, mas precaución científica prudente. A historia da exploración espacial está repleta de descobertas que inicialmente parecían anómalas, mas foron eventualmente explicadas por procesos naturais. A face en Marte, que en imaxens de baixa resolución da Viking parecía unha escultura, revelouse unha formación xeolóxica común cando fotografada con maior detalle. Os canais de Marte, que Percival Lowell interpretou como obras de enxeñaría de unha civilización marciana, son na verdade vales fluviais antigos formados por agua líquida a bilións de anos. A ciencia avanza a través de ceticismo saudável e verificación rigorosa, non a través de anuncios precipitados de descobertas extraordinarias. Mas o lado oculto da Lúa apresenta un desafío único.
Ao contrario de Marte, que podemos observar da Terra con telescopios poderosos, o lado oculto permaneceu completamente invisível até a era espacial. Tudo o que sabemos sobre ele vén de algunhas décadas de observacións orbitais e unha única misión de superficie. Estamos apenas comezando a arrañar a superficie, literalmente, de un mundo que pode guardar segredos sobre a formación do sistema solar, a historia da Terra, e tal vez até sobre procesos físicos que aínda non compreendemos completamente. Cada nova misión, cada novo instrumento, cada nova análise adiciona pezas a un quebracabeza que está lonxe de estar completo. E tal vez o aspecto máis perturbador de tudo iso sexa a posibilidade de que estamos facendo as perguntas erradas. Abordamos o lado oculto con teorías desenvolvidas para explicar o lado visível, asumindo que os mesmos procesos operaron en ambos os hemisferios. Mas e se esta suposición estiver fundamentalmente errada? E se o lado oculto tede unha historia completamente diferente, moldada por eventos que non testemuñamos en neñún outro lugar? Neste caso, nosas teorías actuais non son apenas incompletas, elas son inadecuadas para a tarefa. Precisaríamos de novos frameworks conceituais, novas maneiras de pensar sobre como mundos se forman e evolúen. Esta é a fronteira onde a ciencia planetaria se encontra agora, ollando para un hemisferio lunar que desafía explicacións convencionais e exixe que expandamos nosa comprensando posível. O lado oculto da Lúa non é apenas un lugar, é un desafío a nosa capacidade de compreender o cosmos. E a resposta a este desafío determinará non apenas o que sabemos sobre a Lúa, mas o que sabemos sobre nós mesmos como especie capaz de desvendar os misterios do universo. Imagine que você está segurando dúas fotografías da mesma persoa, tiradas con apenas algúns anos de diferenza. Na primeira un rosto joven e simétrico. Na segunda, metade do rosto envelleceu décadas, en cuanto a outra metade permaneceu intacta. Você procuraría unha explicación médica, un accidente, algún evento traumático que causou esa asimetría imposível. Agora amplíe esa imaxen para o tamaño de un mundo. Ese é o enigma central do lado oculto da Lúa. E en 2025, dúas equipes científicas rivais publicaron teorías completamente opostas sobre súa orixen, cada unha apoiada por dados sólidos, cada unha contradicendo a outra de maneira irreconciliável. A primeira teoría, liberada pela doutora Sarah Stewart da Universidade da California en Davis, propón que a Lúa nunca foi simétrica. Segundo os seus modelos computacionais, cando o impacto xigantesco que criou a Lúa ocorreu a 4,5 billións de anos, o material exetado da Terra non se condensou uniformemente. A nuvem de rosa vaporizada e metal fundido que orbitaba noso planeta tiña rexións máis densas e menos densas, como redemoiños en unha xícara de café. Cando esa nuvem comezou a se solidificar, as rexións máis densas atraíran máis material, criando asimetrías desde o inicio. O lado oculto, neste escenario, formouse a partir de unha rexión particularmente densa da nuvem de detritos, acumulando unha crosta máis espesa antes mesmo de a Lúa completar súa primeira órbita ao redor da Terra. Stewart e súa equipe executaron máis de 10.000 simulacións computacionais, variando parámetros como o ángulo de impacto, a velocidade do obxeto que colidiu con a Terra e a composición química dos corpos envolvidos. En aproximadamente 15% das simulacións, a Lúa resultante tiña unha asimetría pronunciada entre hemisferios, con un lado desenvolvendo unha crosta significativamente máis espesa. Mas aquí está o problema. Nas simulacións que producían esa asimetría, a Lúa tamén tiña outras características que non observamos na realidade. Moitas desas lúas simuladas tiñan órbitas altamente elípticas que as terían feito colidir con a Terra en poucos millóns de anos. Outras tiñan rotacións caóticas que impedirían o travamento de maré. Para que a teoría de Stewart funcione, é necesario un conjunto moito específico de condiciones iniciais, tan específico que a probabilidade de ocorrer naturalmente é menor que 1 en 1000. A teoría rival, proposta pelo doutor Cabe Palevan do Observatorio da Costa Azul na França, adota unha abordaxe radicalmente diferente. Palevan argumenta que a Lúa formouse simétrica, mas foi transformada por un segundo impacto xigantesco aproximadamente 100 millóns de anos após súa formación. Este segundo impacto, menor que o primeiro mas aínda catastrófico, atinxiu o que hoxe é o lado oculto en un ángulo oblicuo, arrancando unha porción significativa da crosta orixinal e depositando material novo de composición diferente. O calor xerado pelo impacto derreteu o manto subyacente, criando un océano de magma localizado
que levou millóns de anos para solidificar. Durante ese proceso de resfriamento, elementos densos como ferro e titanio afundaron de maneira desigual, criando as anomalías gravitacionais que observamos hoxe. A teoría do segundo impacto explica elegantemente moitas das anomalías do lado oculto. A crosta espesa sería material exetado que caiu de volta. As mascóns serían concentracións de elementos densos que afundaron no magma, e a composición química diferente refletiría a mistura de material lunar original con material do obxeto impactante. Mas esa teoría enfrenta un obstáculo aparentemente intransponível. Non há evidencias directas de un segundo impacto gigantesco nas rochas lunares. As amostras trazidas pelas misións Apolo mostran sinais de bombardeamento intenso, mas gradual, ao longo de billóns de anos, non de un único evento catastrófico a 4,4 billóns de anos. Paleván responde a esa obxección con un argumento engenhoso. Todas as amostras Apolo ven do lado visível da Lúa. Se o segundo impacto atingiu exclusivamente o lado oculto, as rochas do lado visível non preservarían evidencias directas do evento. Sería como tentar reconstruir a historia de un terremoto estudando apenas edificios en unha cidade viciña que non foi afetada. Para testar definitivamente a teoría do segundo impacto, precisaríamos de amostras do lado oculto, particularmente de regións profundas, onde rochas antigas poderían estar preservadas. E é exactamente iso que a misión Chang'e 6, lanzada pela China en 2024, pretende facer. A Chang'e 6 pousou na vacía do Polo Sul Aitken en xuño de 2024, equipada con unha broca capaz de perfurar até 2 metros abaixo da superficie. A misión coletou aproximadamente 2 kilogramas de amostras de diferentes profundidades e as trouse de volta á Terra en setembro do mesmo ano. Cuando os cientistas chineses comezaran a analizar esas amostras, encontraron algo que neñuma das dúas teorías rivais había previsto. Rochas con idades que non deberían existir. A datación radiométrica de minerais lunares funciona medindo a proporción de isótopos radioactivos e seus produtos de decaimento. Uranio decai en xumbo, potasio en argonio, rubidio en estroncio, cada un con unha mellavida coñecida que funciona como un reloxo xeolóxico. Rochas lunares típicas teñen idades que se agrupan en algúns períodos distintos. 4,5 billións de anos para a formación inicial, 3,9 a 3,8 billións de anos para o bombardeamento pesado tardío, e idades máis xovens para impactos posteriores. Mas algunhas amostras da Chang'e 6 mostraron idades de 4,7 billións de anos, 200 millóns de anos máis antigas que a propia Lúa. Iso é imposível segundo a cronoloxía establecida do Sistema Solar. A Terra formouse a 4,54 billións de anos e a Lúa formouse logo depois. Non pode haber rochas lunares máis antigas que a Terra, a menos que esas rochas non sexan lunares en orixen. A menos que sexan fragmentos do obxeto que colidiu con a Terra para criar a Lúa, preservados de alguma forma no lado oculto. Ou a menos que nosa cronoloxía fundamental do Sistema Solar estese errada. A doutora Xiaochao Che, que lidera a análise das amostras Chang'e 6 no Instituto de Xeoloxía e Xeofísica de Pequín, apresentou os resultados preliminares en unha conferencia científica en novembro de 2024. A sala ficou en silencio absoluto cando ela mostrou os dados de datación. Depois, durante a sesión de preguntas, un cientista planetario veterano da NASA levantouse e dise simplesmente: ou seus instrumentos están calibrados incorrectamente, ou acabamos de descobrir que non entendemos a formación da Lúa tan ben cuanto pensábamos. Chi respondeu que súa equipe había verificado e reverificado as calibracións usando amostras de controle con idades coñecidas. Os dados eran sólidos. As rochas eran realmente antigas demais. Unha posíbel explicación, proposta por algúns membros da comunidade científica, é que esas rochas antigas son meteoritos que caíron na Lúa logo após súa formación, fragmentos de outros corpos planetarios que estábanse formando na mesma época. Mas análises de isótopos de oxixenio, que funcionan como impresóns digitais químicas revelando a orixen de rochas, mostraran que esas amostras teñen asignaturas isotópicas consistentes con material do sistema Terra-Lúa, non de asteroides ou outros planetas. Elas son definitivamente parte da historia da formación lunar, mas unha parte que non se encaixa en neñún modelo existente. En xaneiro de 2025, unha terceira teoría emerxiu, proposta por unha colaboración internacional liderada pelo Dr. Thorsten Kleine, da Universidade de Münster. Esta teoría,
publicada na revista Science Advances, suxere que a Lúa formouse non de un único impacto gigantesco, mas de unha serie de impactos menores ao longo de decenas de millóns de anos. Cada impacto adicionou material á protolúa en crecimento, e cada adición tiña unha composición lixeiramente diferente, dependendo de cual parte da Terra foi atingida e cual obxeto causou o impacto. O lado oculto neste escenario representa as últimas adições, material que se acumulou depois que o lado visível já había solidificado e trabado en dirección á Terra. A teoría dos múltiplos impactos explica las rochas anormalmente antigas. Elas serían fragmentos dos primeiros impactos, preservados en cuanto impactos posteriores construíramos resto da Lúa ao redor delas. Explica a asimetría. Diferentes impactos adicionaron material de maneiras diferentes aos dois hemisferios. E explica por que modelos de impacto único ten dificultade en reproducir todas as características observadas, porque non houve un impacto único. Mas esa teoría cría seu propio conxunto de problemas. Simulacións de formación planetaria mostran que múltiplos impactos grandes son improbáveis de ocorrer en secuencia rápida. Depois do primeiro impacto xigantesco, o sistema Terra-Lúa tería limpado súa viciñanza orbital de obxetos grandes en algúns millóns de anos. De onde virían os impactos subsecuentes? Kleine propón que a resposta está na migración planetaria. Modelos recentes do sistema solar primitivo, coñecidos como o modelo de Nys, suxeren que os planetas gigantes Júpiter, Saturno, Urano e Neptuno non se formaron en súas órbitas actuais. Eles migraron, movéndose para dentro e para fora ao longo de decenas de millóns de anos, súas interaccións gravitacionais reorganizando todo o sistema solar. Esa migración tería perturbado o cinturón de asteroides e a rexión alén de Neptuno, enviando enxames de obxetos grandes en dirección ao sistema solar interno. Algúns deses obxetos terían colidido con a Terra e a Lúa en formación, fornecendo os múltiplos impactos necesarios para a teoría de Kleine. Mas se a teoría dos múltiplos impactos estiver correta, entón a Lúa non é o resultado de un único evento catastrófico, mas de un proceso prolongado e caótico. E iso ten implicacións profundas para a nosa comprensión de como lúas se forman ao redor de outros planetas. Marte ten dúas pequenas lúas, Phobos e Deimos, que poden ser asteroides capturados ou poden terse formado de impactos. Os planetas gigantes teñen decenas de lúas cada, algunhas capturadas, outras formadas de discos de detritos. Se nosa propia Lúa, que sempre consideramos o exemplo arquetípico de formación por impacto xigantesco, na verdade formouse de maneira máis complexa, entón tal vez precisemos repensar a formación de lúas en todo o sistema solar. En cuanto esas tres teorías competen por aceitación científica, unha cuarta posibilidade permanece non dita na literatura formal, mas discutida en conversas privadas entre pesquisadores. E se todas as tres teorías estiveren parcialmente corretas? E se a Lúa formouse de un impacto xigantesco inicial que criou a asimetría, foi entón atinxida por un segundo impacto que amplificou esa asimetría e finalmente foi bombardeada por múltiplos impactos menores que adicionaron as camadas finais de complexidade. Neste escenario, o lado oculto sería un palimpsesto xeolóxico, unha superficie que foi escrita, apagada e reescrita múltiplas veces, preservando fragmentos de cada capítulo de súa historia violenta. Testar esa hipótese composta requer dados que aínda non temos. Precisamos de amostras de múltiplas localizacións no lado oculto, de diferentes profundidades, cobrindo diferentes idades xeolóxicas. Precisamos de medições sísmicas de alta resolución que mapeien a estrutura interna da Lúa con detalles suficientes para distinguir entre camadas formadas en diferentes épocas. E precisamos de modelos computacionais moito máis sofisticados, capaces de simular non apenas un ou dois impactos, mas toda a secuencia caótica de eventos que moldou a Lúa ao longo de seus primeiros 100 millóns de anos. A misión Artemis 3, programada para 2026, dará o primeiro paso nesa dirección. Os astronautas coletarán amostras de pelo menos 5 localizacións diferentes perto do polo sul lunar, incluindo áreas que técnicamente pertencen ao lado oculto. Cada amostra será datada usando múltiplos métodos radiométricos, analizada para composición química isotópica e examinada para evidencias de metamorfismo causado por impactos. Mas mesmo con eses dados, resolver definitivamente o misterio do lado oculto pode levar décadas. E entón há as anomalías que neñuma teoría de formación explica adecuadamente. As estruturas xeométricas detectadas por radar de penetración, as crateras hexagonais, as anomalías magnéticas localizadas,
a distribuición peculiar de xelo nas crateras polares. Cada unha desas características pode ter unha explicación xeolóxica convencional, mas tomadas en conxunto, elas pintan un cuadro de un hemisferio lunar que parece seguir regras diferentes do resto da Lúa. En fevereiro de 2025, o Dr. Paul Spudis, un dos principais especialistas em geologia lunar, publicou um artigo de opinião na revista Icarus intitulado O Lado Oculto como Laboratório Natural. Nele, Spudis argumenta que, em vez de ver as anomalias do lado oculto como problemas a serem resolvidos, deveríamos vê-las como oportunidades para descobrir processos geológicos que não ocorrem na Terra ou no lado visível da Lua. Talvez o lado oculto preserve evidências de física de alta energia que só ocorre durante os estágios mais violentos de formação planetária. Talvez suas crateras hexagonais resultem de um tipo de fraturamento que só acontece em rocha que foi derretida e resfriada múltiplas vezes. Talvez suas anomalias magnéticas sejam relíquias de um campo magnético antigo gerado por processos que ainda não compreendemos. Spudis propõe que a exploração futura do lado oculto deveria ser guiada não por teorias existentes, mas por curiosidade pura. Em vez de ir a locais que esperamos confirmar nossas hipóteses, deveríamos ir aos locais mais anómalos, mais inexplicáveis, mais desafiadores para nossa compreensão. Porque é nesses lugares que as descobertas mais transformadoras esperam. A historia da ciencia mostra repetidamente que os maiores avanzos ven non de confirmar o que já sabemos, mas de encontrar coisas que non deberían existir segundo noso coñecimento actual. A cratera Shackleton B, o albo prioritario da Artemis 3, é exactamente ese tipo de lugar. Ela combina múltiplas anomalías en un único local accesível: forma hexagonal, anomalía gravitacional, sinais espectrais incomúns e aquela cavidade subterránea con proporcións xeométricas regulares. Sea un lugar no lado oculto onde a Lúa pode revelar segredos fundamentais sobre súa formación e evolución, é alí. E sea un lugar onde podemos encontrar algo completamente inesperado, algo que forza unha revisión de nosas teorías máis básicas, tamén é alí. Os astronautas que explorarán a cratera Shackleton B pasaron por treinamento especializado en recoñecimento xeolóxico sob condicións extremas. Eles aprenderon a identificar tipos de rocha por textura e cor sob iluminación artificial, a coletar amostras representativas de formacións complexas e a documentar contexto xeolóxico con precisión suficiente para que cientistas na Terra posan interpretar as descobertas. Mas tamén receberon treinamento en algo máis incomún: como recoñecer e documentar fenómenos que non se encaixan en categorías xeolóxicas coñecidas. Este treinamento, desenvolvido por unha equipe multidisciplinar que incluíu xeólogos, físicos e até filósofos da ciencia, ensina aos astronautas a observar sen preconceitos. Cando vocede unha rocha con unha textura incomún, súa mente automáticamente tenta encaixala en categorías familiares: ígnea, sedimentar, metamórfica. Mas se for algo que non se encaixa en nenhuma desas categorías, e se for un tipo de rocha que só se forma sob condicións que nunca observamos? O treinamento ensina aos astronautas a documentar exactamente o que ven, sen tentar forzar observacións en frameworks existentes. Parte dese treinamento envolveu visitas a locais xeolóxicos na Terra que desafiaran explicacións cando foron descobertos. A equipe visitou as esferas de pedra da Costa Rica, bolas de granito perfeitamente esféricas con até 2 metros de diámetro, cuxa orixen natural foi debatida por décadas antes de ser comprendida. Visitaron as colunas de basalto da calzada dos Xigantes na Irlanda, cuxa xeometría hexagonal perfeita parecía artificial, até que procesos de resfriamento de lava foron estudados en detalle. E visitaron o reactor nuclear natural de Oklo no Gabón, onde reaxóns de fisión nuclear ocorreran espontaneamente a 2 billións de anos, un fenómeno que parecía imposível, até que evidencias irrefutáveis foron encontradas. A lición desas visitas, a natureza é capaz de criar estruturas e procesos que parecen artificiais ou imposíveis a primeira vista. Mas tamén, cando você encontra algo verdadeiramente anómalo, a resposta correcta non é descartalo como imposível, mas documentalo meticulosamente e deixar que os dados guíen a interpretación. Os astronautas da Artemis 3 carregarán cámeras de alta resolución, espectrómetros portáteis, magnetómetros e equipamento de radar de penetración de solo. Se encontraren algo incomún na cratera Shackleton B, terán as ferramentas para caracterizalo en detalles sen precedentes. Mas há tamén un protocolo para o que facer se encontraren algo que non poden caracterizar con as ferramentas disponíveis.
Nese caso, a prioridade é preservar o local intacto para investigación futura. Marcadores serán colocados, coordenadas precisas serán rexistradas, e amostras do contexto ao redor serán coletadas, mas a anomalía en sí non será perturbada. Iso pode parecer frustrante, deixar unha descoberta potencialmente revolucionaria sen investigación completa. Mas é a abordaxe científicamente correta. Mellor preservar evidencias para análise futura con mellores ferramentas do que destruílas co investigación prematura. En cuanto a NASA se prepara para retornar humanos á Lúa, a China anunciou planos para a súa propia estación de pesquisa lunar permanente, a ser construída no Polo Sul até 2035. A Estación Internacional de Pesquisa Lunar, un proxecto conxunto entre China, Rusia e potencialmente outros parceiros, será localizada en unha rexión que ofrece acceso tanto a áreas permanentemente iluminadas quanto a crateras permanentemente sombreadas. De lá, astronautas e rovers poderán explorar sistemáticamente o lado oculto ao longo de anos ou décadas, non apenas días como nas misións Apolo. A estación chinesa incluirá laboratorios capaces de análise xeolóxica in situ, eliminando a necesidade de tracer todas as amostras de volta á Terra. Espectrómetros de masa, difratómetros de rayos X, microscopios electrónicos, todos operando na superficie lunar, permitirá unha caracterización inmediata de descobertas. Se algo verdadeiramente anómalo for encontrado, cientistas na Terra poderán guiar investigacións detalladas en tempo quase real, como atraso de comunicación de apenas algúns segundos. Mas tal vez o aspecto máis significativo da estación lunar sexa a súa duración. Misións Apolo duraron días, Artemis durará semanas. A estación chinesa operará por décadas. E ao longo desas décadas, a Lúa revelará segredos que só poden ser descobertos a través de observación paciente e prolongada. Procesos xeolóxicos lentos, mudanzas sazonais causadas pela variación da radiación solar, até posíveis eventos raros como impactos de meteoritos, tudo será documentado con continuidade imposível en misións curtas. E há outro beneficio da presenza humana prolongada: a capacidade de seguir pistas inesperadas. Cuando un rover robótico encontra algo incomún, el pode fotografar e analizar con seus instrumentos limitados, mas non pode decidir autónomamente investigar máis profundamente ou procurar contexto adicional. Humanos poden. Se un astronauta ve unha rocha con textura extraña, pode camiñar ao redor procurando rochas similares, pode cavar para ver se a formación continúa abaixo da superficie, pode coletar amostras de múltiplos pontos para comparación. Esa flexibilidade de investigación é imposible de replicar con robós, non importa cuán avanzados. En marzo de 2025, a Axencia Espacial Europea anunciou súa propia contribuición para a exploración do lado oculto, o Lunar Far Side Observatory, un telescopio de radio a ser construído en unha cratera no hemisferio oculto. O lado oculto da Lúa é o único lugar no sistema solar interno completamente protegido de interferencia de radio da Terra. Neñún sinal de televisión, radio, celular ou radar alcánzala. É o ambiente máis silencioso electromagnéticamente dentro de millóns de kilómetros. Un telescopio de radio nese local podería detectar sinais cósmicos fracos que son completamente invisíveis da Terra, incluindo potencialmente sinais da época de reionización, cando as primeiras estrelas se formaron no universo. Mas o observatorio tamén terá unha función secundaria: monitorar o propio lado oculto da Lúa en frecuencias de radio. Sea procesos geolóxicos activos, liberando gases ou partículas carregadas, eles producirían emisións de radio detectáveis. Sea estruturas subterráneas con propiedades eléctricas incomúns, elas afectarían a propagación de ondas de radio a través do solo lunar. O observatorio funcionará como un estetoscopio gigante, ouvindo os batimentos cardíacos internos de un mundo que sempre asumimos estar xeolóxicamente morto. E entón, en abril de 2025, veio a descoberta que mudou tudo. A sonda Lunar Reconnaissance Orbiter, que mapeia a Lúa desde 2009, detectou algo en unha cratera pequena no lado oculto que non debería estar lá, un sinal térmico. A cratera, con apenas 80 metros de diámetro e localizada en unha rexión permanentemente sombreada, estaba emitindo radiación infravermella consistente con unha temperatura de aproximadamente menos 50 graus Celsius. Iso pode non parecer quente, mas é moito máis quente que o ambiente ao redor, que está a menos 240 graus. Crateras sombreadas na Lúa son as coisas máis frías do sistema solar, máis frías até que a superficie de Plutón. Non há fonte de calor, sen luz solar
sen decaimento radioactivo significativo na rosa lunar, sen actividade xeolóxica. A temperatura debería ser determinada apenas pela radiación cósmica de fundo, que manteña o universo a menos 273 graus Celsius. Unha cratera a menos 50 graus está quase 200 graus máis quente que debería estar. Algo está xerando calor. A equipe da LRO verificou e reverificou os dados. Calibraran un instrumento usando crateras viciñas como controle. Descartaron artefatos instrumentais, reflexos de luz solar de bordas de crateras, até a posibilidade de un meteorito quente que tivese impactado recentemente. Nada explicaba o sinal. A cratera estaba definitivamente máis quente que seu ambiente e había permanecido así por pelo menos 6 meses de observacións continuas. Cuando os dados foron apresentados en unha conferencia científica en maio de 2025, a sala explodiu en especulación. Algúns suseriron que podería ser xelo de agua sublimando lentamente, liberando calor latente. Mas cálculos mostraron que a cuantidade de xelo necesaria para manter a temperatura observada por 6 meses sería enorme, e súa sublimazón debería ser detectável por espectrómetros. Outros propuseron decaimento radioactivo de unha concentración incomún de elementos como uranio ou torio. Mas a Lúa ten moito pouco deses elementos, e eles están distribuídos uniformemente, non concentrados en crateras individuais. Unha terceira posibilidade, mencionada excitantemente por un pesquisador no fundo da sala, era a actividade xeolóxica residual. Talvez houbese unha bolsa de magma aínda quente no subsolo lunar, remanescente da formación da Lúa a billións de anos, e esa cratera específica estivese localizada acima de unha fisura que permitía que calor escapase. Mas iso contradís tudo o que sabemos sobre a historia térmica da Lúa. Modelos mostran que o interior lunar debería ter resfriado completamente a máis de 3 billións de anos. Non debería haber magma quente restante. E, no entanto, a cratera estaba quente. Os dados non menten. Algo estaba xerando calor e nenhuma explicación convencional se encaixaba. A NASA inmediatamente redireccionou recursos para investigar a anomalía. A LRO aumentou a frecuencia de observações, mapeando a cratera en múltiplos comprimentos de onda. Outras sondas orbitais foron instruídas a coletar dados quando passassem sobre a região. E planos foram feitos para enviar um rover à cratera assim que possível, potencialmente como parte de uma missão comercial lunar programada para 2026. Mas enquanto a comunidade científica debatia explicações, alguém notou algo perturbador nos dados de localização. A cratera quente estava a apenas 15 km da cratera Shackleton B, o alvo prioritário da Artemis 3. E quando os dados de radar de penetración de solo foran sobrepostos, revelaran que as dúas crateras poderían estar conectadas por unha estrutura subterránea, unha posíbel fisura ou tubo de lava que se estendía entre elas. Se esa conexión existe, entón a cavidade geométrica detectada sobre Shackleton B pode non estar isolada. Pode ser parte de un sistema maior de estruturas subterráneas e a cratera quente pode ser un ponto onde ese sistema está liberando calor para a superficie. Mas iso levanta unha cuestión aínda máis profunda. Se há un sistema de cavidades conectadas sobre o lado oculto, como ele se formou? Tubos de lava na Lúa son coñecidos, mas xeralmente ten algúns quilómetros de comprimento no máximo. Un sistema estendéndose por 15 kilómetros ou máis sería sen precedentes. A descoberta da cratera quente transformou a misión Artemis 3 de unha expedición de exploración xeolóxica en algo máis urxente. Se há procesos activos acontecendo no subsolo do lado oculto, procesos que xeran calor detectável, entón a Lúa non está xeolóxicamente morta como sempre asumimos. E se non está morta, o que máis pode estar acontecendo lá que non detectamos aínda? En xuño de 2025, 3 meses após a descoberta inicial, a cratera quente comezou a esfriar. Ao longo de 2 semanas, súa temperatura caíu de menos 50 para menos 150 graus, aínda máis quente que o ambiente, mas non tan dramaticamente. E entón, abruptamente, voltou a aquecer, atinxindo menos 30 graus antes de esfriar novamente. O padrón susería ciclos, como se algo estivese ligando e desligando unha fonte de calor. Neñún proceso xeolóxico natural coñecido produz ciclos térmicos con ese período. Vulcanismo é continuo ou episódico, en escalas de tempo de anos ou séculos, non semanas. Sublimación de xelo dependería da iluminación solar, mas a cratera está permanentemente sombreada. Decaimento radioactivo é constante.
O que quer que estexa causando as flutuacións de temperatura opera en unha escala de tempo que non se encaixa en neñún modelo xeolóxico lunar. E entón alguén suxeriu unha posibilidade que ninguén quería considerar seriamente. E se os ciclos térmicos non foren xeolóxicos, mas mecánicos? E se algo sobe a superficie estiverse movendo, serando calor por fricción ou compresión, e entón parando, e entón movendo novamente? A suxestión foi recibida con silencio desconfortável. Porque se algo estáse movendo sobre o lado oculto da Lúa, entón estamos falando de procesos que van alén da xeoloxía convencional. Estamos falando de algo que requer investigación con mente completamente aberta, sen presupostos sobre o que é posíbel ou imposíbel. A misión Artemis 3, originalmente programada para 2026, foi anticipada para o final de 2025. Os astronautas seleccionados intensificaron seu treinamento. Novos instrumentos foron adicionados á carga útil, incluindo sismómetros capaces de detectar vibraciones de alta frecuencia que poderían indicar movimento mecánico, y cámaras térmicas de alta resolución para mapear distribuciones de temperatura con precisión de centímetros. A cratera Shackleton B e a cratera Kente próxima tornáranse os alvos prioritarios absolutos, y protocolos foron establecidos para investigación inmediata de cualquier anomalía adicional descoberta. Porque agora está claro que o lado oculto da Lúa non é apenas un hemisferio con xeoloxía incomún. É un lugar onde procesos que non compreendemos están ativos agora, no presente, non apenas no pasado distante. E eses procesos poden estarnos dicendo algo fundamental sobre a natureza da Lúa, sobre súa formación, sobre súa historia, e tal vez sobre coisas que van alén da xeoloxía planetaria convencional. O confronto das teorías sobre a formación do lado oculto continúa, con cada equipe defendendo seus modelos e criticando os outros. Mas todos concordan en unha coisa. Os dados que temos agora son insuficientes para resolver definitivamente a questão. Precisamos de máis amostras, máis medições, máis observacións. E, acima de tudo, precisamos estar preparados para a posibilidade de que a resposta, cando finalmente a encontrarmos, será máis extraña e máis profunda do que cualquier teoría actual imagina. Porque o lado oculto da Lúa está revelándose non apenas como un enigma xeolóxico, mas como un desafío á nosa comprensión de como mundos funcionan. E a resposta a ese desafío pode transformar non apenas nosa visión da Lúa, mas nosa visión de nós mesmos como especie capaz de comprender os misterios do cosmos. E aquí chegamos ao ponto onde a ciencia encontra seus propios límites. Non por falta de instrumentos ou tecnoloxía, Mas porque o lado oculto da Lúa está nos mostrando algo que nos as teorías actuais simplesmente non conseguen explicar de forma completa. É como se estivésemos usando un mapa do século XVIII para navegar un océano que acabamos de descubrir ter correntes e profundidades que ese mapa nunca podería ter previsto. Vamos ser absolutamente claros sobre o que sabemos con certeza. A Lúa ten 4 billións e 500 millóns de anos. Formouse de un impacto xigantesco entre a Terra primitiva e un protoplaneta do tamaño de Marte. Seu lado visíbel ten marías extensos, planicies de basalto escuro formadas por erupcións volcánicas antigas. Seu lado oculto ten crosta máis espesa, menos maría, e unha topografía moito máis accidentada. Estes son fatos establecidos por décadas de observación e análise. Mas cando tentamos explicar por que existe esa asimetría tan dramática, nosas teorías comezan a desmoronar. A hipótese do impacto duplo suxere que un segundo corpo masivo atinxiu o lado oculto, criando a crosta espesa. Mas non hai evidencias claras dese segundo impacto nas rosas lunares. A teoría da migración de Cribb propón que elementos radioactivos migraron para o lado visíbel, aquecendo selectivamente. Mas non sabemos de ningún mecanismo que causaría esa migración unidireccional. A idea da inversión polar suxere que a Lúa virou, trocando seus hemisferios, mas iso viola principios básicos de estabilidade gravitacional. Cada teoría resolve algúns problemas, mas cría outros. É como tentar montar un quebracabeza onde as pezas ven de caixas diferentes. Algúmas se encaixan perfeitamente, outras precisan ser forzadas, e algúmas simplesmente non ten lugar algún no cuadro que estamos tentando construir. E entón há as anomalías que nenhuma teoría actual siquer tenta explicar. As mascóns, concentracións de masa sobes vacías de impacto que deberían ter afundado no manto a billións de anos, mas permanecen suspensas como se desafiasen a gravidade. As crateras hexagonais, con geometrías tan regulares que parecen artificiais, mas que atribuímos a padróns de fratura que nunca observamos en nenhún outro lugar. A cratera Kente,
emitindo calor en ciclos que non corresponden a neñún proceso xeolóxico coñecido. As estruturas subterráneas detectadas por radar, con proporcións xeométricas que facen xeofísicos francir a testa e escoller súas palabras cuidadosamente en publicacións científicas. Compreendo perfeitamente o que voces están pensando neste momento. Iso soa como pseudociencia, como aquelas teorías de conspiración sobre bases alienígenas na Lúa que circulan na internet desde os anos 60. E voces ten razón en seren céticos. A historia da ciencia está repleta de anomalías aparentes que foron eventualmente explicadas por procesos naturais perfeitamente comuns unha vez que os entendemos mellor. Mas aquí está a diferenza crucial. Os cientistas que estudan o lado oculto da Lúa non están propondo explicacións extraordinarias. Eles están simplesmente dicendo que non sabemos. E esa honestidade científica, esa disposición de admitir os limites do noso coñecimento actual, é moito máis valiosa do que inventar teorías elaboradas para forzar os dados a se encaixaren en modelos existentes. O doutor Brad Jolliffe, da Universidade de Washington en St. Louis, que pasou 40 anos estudando rochas lunares, dice en unha entrevista en 2024 algo que resume perfeitamente nosa situación actual. Ele dice: "Cuanto máis aprendemos sobre a Lúa, máis percebemos que ela é extraña. Non extraña no sentido de alienígena ou artificial, mas extraña no sentido de que súa historia de formación e evolución foi moito máis complexa e caótica do que cualquier modelo simples pode capturar. A Lúa non leu os libros didáticos. Ela se formou a través de procesos violentos e estocásticos que deixaron marcas que aínda estamos aprendendo a interpretar. E talvez esa sexa a lição máis profunda que o lado oculto ten a nos ensinar. O universo non ten obrigación de ser simples ou comprensível. Nós, humanos, gostamos de padróns, de explicacións elegantes, de teorías que amagan todas as pontas soltas en un pacote arrumado. Mas a natureza é bagunzada, a realidade é complicada. E ás veces, a resposta honesta para unha pergunta científica é: aínda non sabemos, mas estamos traballando niso. Agora vamos falar sobre o que acontece cando levamos esa honestidade científica ao seu limite lógico. Se admitimos que non entendemos completamente o lado oculto da Lúa, que outras coisas no sistema solar poden estar alén da nosa compreensán actual? E máis importante, como distinguimos entre o que é genuinamente misterioso e o que é apenas mal comprendido? A resposta está en algo que os cientistas chaman de espazo de parámetros. Imagine que cada característica observável de un corpo planetario, súa masa, composición, campo magnético, topografía, historia térmica, é un eixo en un espazo multidimensional. Cada corpo planetario que coñecemos ocupa un ponto específico nese espazo. A Terra está aquí, Marte está alí, Venus está acolá. E cando mapeamos todos os corpos que estudamos, vemos que eles se agrupan en rexións previsíveis dese espazo. Planetas rochosos con núcleos metálicos fican en unha rexión. Lúas geladas de gigantes gasosos fican en outra. Asteroides primitivos fican en unha terceira. A Lúa, cando mapeamos todas as súas características, fica en unha rexión extraña dese espazo de parámetros. Ela non se agrupa confortablemente con outros satélites naturais. Ela non se comporta como un planeta rochoso pequeno. Ela ocupa un ponto isolado, como se fose unha categoría propia. E o lado oculto, con súas anomalías específicas, empurra ese ponto aínda máis para longe de cualquier agrupamento coñecido. Iso non significa que a Lúa sexa artificial ou alienígena. Significa que ela se formou a través de un proceso que foi suficientemente único e extremo para producir un resultado que non se encaixa perfeitamente en nosas categorías existentes. E iso, por si só, é extraordinario. Porque suxere que o universo tem máis diversidade, máis variabilidade em como mundos podem se formar e evoluir do que nossos modelos atuais capturam. Pense nisso em termos de escala temporal. A Lua se formou há 4 bilhões e 500 milhões de anos. Nós, humanos modernos, existimos há apenas 300.000 anos. Comezamos a estudar a Lua científicamente há apenas 400 anos, desde que Galileo apontou seu telescopio para ela en 1609. Enviamos sondas para lá há apenas 66 anos, desde a Luna 2 soviética en 1959. Pousamos humanos lá há apenas 56 anos, desde a Apolo 11 en 1969. En termos da idade da Lúa, nosa investigación científica dela durou aproximadamente 0,000001% de súa existencia. É como se você tentase entender a biografía completa de unha persoa de 90 anos
observándoa por 3 segundos. Você podería aprender algo útil neses 3 segundos? Certamente. Você podería entender completamente quen esa persoa é, súa historia, súas motivacións, seus segredos? Absolutamente non. E, no entanto, con eses 3 segundos metafóricos de observación, conseguimos aprender unha cuantidade extraordinaria. Sabemos que a Lúa se formou de un impacto. Sabemos que teve un océano de magma que levou millóns de anos para solidificar. Sabemos que teve vulcanismo activo por billóns de anos. Sabemos que foi bombardeada intensamente por asteroides e cometas. Sabemos que teve un campo magnético forte que misteriosamente desapareceu. Sabemos que ten xelo de agua en súas crateras polares. Sabemos que seu interior é estruturado de maneira incomún. Mas tamén sabemos que há lacunas enormes no noso coñecimento. Non sabemos exactamente como o impacto que formou a Lúa aconteceu, cual era o ángulo, a velocidade, a composición dos corpos envolvidos. Non sabemos por que o lado oculto é tan diferente do lado visível. Non sabemos de onde veio o campo magnético antigo ou por que desapareceu. Non sabemos se há actividade xeolóxica residual no interior lunar. Non sabemos o que está causando as anomalías térmicas recentemente detectadas. E aquí está onde a ciencia se torna realmente interesante. Porque esas lacunas no coñecimento non son fallas ou fraquezas, son oportunidades. Cada pregunta sen resposta é un convite para investigación adicional, para novas misións, novos instrumentos, novas ideas. A ciencia non progride a través de certezas absolutas, mas a través de un proceso iterativo de observación, hipótese, teste, refinamento. E o lado oculto da Lúa está nos dando unha masterclass nese proceso. Considere a descoberta da cratera quente. Cando foi detectada pela primeira vez en abril de 2025, a reacción inmediata da comunidade científica non foi pánico ou especulación selvaxen. Foi curiosidade metódica. Equipes verificaron os dados, calibraron instrumentos, descartaron explicacións mundanas, propuseron hipóteses testáveis, planexaron observacións de acompañamento. Este é o método científico en acción. Non como un algoritmo ríxido, mas como unha abordaxe flexível e autocorretiva para entender fenómenos naturais. E cando as observacións de acompañamento revelaron que a cratera estaba exhibindo ciclos térmicos, a resposta non foi inventar unha explicación elaborada para forzar os dados a se encaixaren en teorías existentes. Foi admitir que iso é extraño, que non se encaixa en modelos xeolóxicos lunares convencionais e que precisamos de máis dados antes de podermos dizer cualquier coisa definitiva. Esa humildade científica é crucial, porque a historia da ciencia está repleta de exemplos onde a arrogancia, a certeza prematura, levou a erros monumentais. No século XIX, físicos estaban tan confiantes de que habían descoberto todas as leis fundamentais da natureza que Lord Kelvin declarou que non había nada novo a ser descoberto en física, apenas medições máis precisas. Décadas depois, a relatividade e a mecánica cuántica revolucionaron completamente nosa comprensión da realidade. O lado oculto da Lúa pode estarnos preparando para unha revolución similar en nosa comprensión de como mundos se forman e evolúen. Ou pode ser que, con máis dados, todas as anomalías actuais sexan explicadas por extensões relativamente simples de teorías existentes. Non sabemos aínda. E esa incerteza non é algo a ser temido ou escondido. É algo a ser abrazado como parte esencial do proceso científico. Agora, vamos conectar iso a unha escala maior. A Lúa non existe isoladamente. Ela é parte de un sistema Terra-Lúa que é, por si só, incomún no sistema solar. A maioría dos planetas rochosos non ten lúas grandes. Mercurio non ten lúa alguma. Venus non ten lúa. Marte ten 2 lúas minúsculas, Phobos e Deimos, que son probablemente asteroides capturados. A Terra ten unha lúa que é un cuarto do diámetro do planeta, proporcionalmente a maior lúa de cualquier planeta rochoso. E esa lúa grande teve efeitos profundos na evolución da Terra. As marés lunares, causadas pela atracción gravitacional da Lúa sobre os océanos terrestres, poden ter sido cruciais para a orixen da vida. Piscinas de maré, onde a auga do mar é repetidamente concentrada e diluída pelos ciclos de maré, son ambientes ideais para a química prebiótica que levou as primeiras moléculas autorreplicantes. Sen a Lúa, sen marés significativas, a vida na Terra podería nunca ter comezado. A Lúa tamén estabiliza o eixo de rotación da Terra. Sen ela, a inclinación axial da Terra variaría caóticamente ao longo de millóns de anos,
causando mudanzas climáticas extremas que tornaría unha evolución de vida complexa moito máis difícil. Marte, sen unha lúa grande, experimenta exactamente ese tipo de variación caótica, con súa inclinación axial mudando de 0 a 60 graus ao longo de escalas de tempo xeolóxicas. Entón a Lúa non é apenas un obxeto interesante para estudar por si só. Ela é parte integral da historia da Terra, da historia da vida, da historia de nós. E entender o lado oculto da Lúa, entender por que ela é como é, pode nos dar insights sobre por que a Terra é habitável, por que a vida surgiu aquí, por que nós existimos. E aquí está onde as coisas fican verdadeiramente profundas. Se a formación da Lúa a través de un impacto xigantesco foi un evento raro, se a configuración específica do sistema Terra-Lúa é incomún, entón planetas habitáveis como a Terra poden ser moito máis raros no universo do que pensábamos. A maioría dos exoplanetas que descobrimos non ten lúas grandes. A maioría dos sistemas planetarios que observamos non mostra evidencias de impactos xigantescos que criarían lúas do tamaño da nosa. Iso non significa que estamos soziños no universo. O universo é vasto demais, con billóns de galaxias cada unha contendo billóns de estrelas, para que a Terra sexa o único planeta habitado. Mas significa que planetas con as condiciones específicas que permitiron a vida complexa evoluir poden ser máis espazados, máis raros, do que estimativas optimistas suxeren. E o lado oculto da Lúa, con todas as súas anomalías e misterios, é unha peza crucial dese quebracabeza. Porque se entendermos por que ele é tan diferente do lado visível, entenderemos mellor como impactos xigantescos moldan mundos. E se entendermos como impactos xigantescos moldan mundos, entenderemos mellor cuán comúns ou raros son planetas habitáveis no cosmos. Mas vamos voltar do cósmico para o concreto. A misión Artemis 3, programada para pousar no lado oculto da Lúa no final de 2025, carregará instrumentos especificamente proxetados para investigar as anomalías que discutimos. Un deses instrumentos é un magnetómetro de próxima xeración, capaz de medir campos magnéticos con sensibilidade 1000 veces superior aos usados nas misións Apolo. Por que iso importa? Porque as rochas lunares preservan registros de campos magnéticos antigos. Cuando rocha fundida esfría na presenza de un campo magnético, minerais ferromagnéticos dentro dela se aliñan con ese campo, criando unha magnetización permanente. Ao medir esa magnetización remanescente, podemos reconstruir a intensidade e virezón de campos magnéticos que existiron billións de anos atrás. As rochas do lado visível mostran que a Lúa teve un campo magnético forte a 3 billións e medio de anos. Mas non temos rochas do lado oculto para comparación. Se a Artemis 3 coletara mostras do lado oculto e elas mostraren magnetización diferente, iso nos dirá que os dois hemisferios tiveron historias magnéticas diferentes. E iso, por súa vez, nos dirá algo fundamental sobre a estrutura interna da Lúa e como ela evoluiu. Outro instrumento crucial é un espectrómetro de masa capaz de analizar a composición isotópica de gases liberados cando rochas lunares son aquecidas. Isótopos son versións de elementos con números diferentes de nêutrons. Por exemplo, oxixenio ten 3 isótopos estáveis, oxixenio 16, oxixenio 17 e oxixenio 18. A proporción deses isótopos en unha rocha depende de onde e como ela se formou. Rochas da Terra e rochas da Lúa teñen proporcións isotópicas de oxixenio quase idénticas, o que é unha das evidencias máis fortes de que a Lúa se formou de material terrestre exetado pelo impacto xigantesco. Mas se rochas do lado oculto tiveren proporcións isotópicas diferentes, iso suxeriría que elas incorporara un material do impactador, o protoplaneta que atinxiu a Terra. E analizando esas diferenzas, poderíamos aprender sobre a composición dese corpo misterioso que nunca observamos directamente. A misión tamén carregará un sismómetro proxetado para operar por pelo menos 5 anos, moito máis tempo que os sismómetros Apolo que funcionaron por apenas 8 anos. Este instrumento detectará moonquakes, pequenos tremores causados por estrés tectónico residual, impactos de meteoritos e atemarés gravitacionais da Terra. Ao analizar como ondas sísmicas viaxan a través da Lúa, podemos mapear súa estrutura interna con resolución sen precedentes. E aquí está algo fascinante. Se a cratera quente realmente está sendo aquecida por procesos mecánicos, movimento de material no subsolo, iso debería producir sinais sísmicos detectáveis. O sismómetro da Artemis 3, se posicionado suficientemente próximo, podería capturar esas vibrações
e nos dizer exatamente o que está acontecendo lá embaixo. Mas talvez o instrumento máis importante sexa o máis simples, os propios astronautas. Porque há coisas que humanos poden facer que robós non poden. Humanos poden improvisar, adaptarse a situacións inesperadas, facer xulgamentos cualitativos sobre o que é interesante e merece investigación adicional. Cuando os astronautas da Apolo 17 encontraran solo laranja en Taurus Littrow, eles inmediatamente recoñeceron que era incomún e coletaron amostras extensivas. Análises posteriores revelaron que era vidro volcánico de unha erupción explosiva antiga, unha descoberta que transformounos a comprehensión do vulcanismo lunar. Se os astronautas da Artemis 3 encontraren algo inesperado no lado oculto, algo que instrumentos robóticos non foron programados para recoñecer, eles poderán investigar no local e tomar decisións en tempo real sobre o que facer. Esa flexibilidade é inestimável en exploración científica. E há tamén o fator psicolóxico. Cuando Neil Armstrong e Buzz Aldrin camiñaron na Lúa en 1969, eles estaban no lado visível, ollando para cima e vendo a Terra suspensa no seu negro. Esa visão, a Terra vista da Lúa, transformou a consciencia humana. Vimos noso planeta como ele realmente é. Unha esfera frágil de azul e branco flutuando no vacío cósmico, o único lar que coñecemos. Os astronautas da Artemis 3, cando pousaren no lado oculto, non verán a Terra. Ela estará escondida atrás do horizonte lunar, bloqueada por millares de kilómetros de rosa. Eles estarán máis isolados de casa do que cualquier humano na historia. E cando ollaren para cima, verán apenas estrelas, o cosmos nu, sen a presenza reconfortante de noso planeta natal. Esa experiencia de isolamento total, de estar verdadeiramente en outro mundo sen niñuma conexión visual con a Terra, pode mudar profundamente como pensamos sobre noso lugar no universo. Pode nos dar unha perspectiva que niñuma cuantidade de dados científicos pode fornecer. A experiencia visceral de estarmos sociños en un cosmos vasto e indiferente. Mas tamén pode nos dar esperanza, porque se humanos poden sobreviver e traballar no ambiente máis hostil e isolado que se alcanzamos, entón tal vez posamos eventualmente nos espallar alén da Terra, estabelecer presenza permanente na Lúa, en Marte, en outros mundos. O lado oculto da Lúa pode ser o primeiro paso en unha xornada que leva a humanidade a se tornar unha especie verdadeiramente multiplanetaria. E aquí chegamos ao cerne da questão. O lado oculto da Lúa importa non apenas porque é cientificamente interesante, embora certamente sexa. Importa non apenas porque pode nos ensinar sobre a formación de planetas e a orixen da vida, embora posa. Importa porque representa algo fundamental sobre a natureza humana, nosa curiosidade insaciável, nosa recusa en aceitar que há lugares que non podemos alcanzar ou misterios que non podemos resolver.